E seguimos en esta mañá de venres e falamos os venres de saúde, poñemos en marcha, como a mí me gusta decir, a nosa Cea da Saúde. E moitas veces digo eu que é semanal porque me gustaría que fose semanal. Canto máis falemos da saúde, mellor. E falamos ademais con profesionais que temos no Servicio de Atención Primaria de Culleredo, que saben ten dous centros de saúde e un consultorio, e nos que temos os profesionais pois hai a volta da esquiña moi pretiño de nós, moitas veces para axudarnos cando hai algún problema, pero tamén, e ese é o objetivo do programa, para que nos adquiramos na cultura da saúde que nos faga previr e vivir mellor sin ter que ir sempre ao médico, que os profesionais tamén merecen unhas vacacións. Falamos con Isabel Burgos, Glenda Rodríguez, Tino Pérez e Martín Iglesias. Que tal? Moi bo día. Muy buenos días. Bueno, eu sempre digo que cada semana facemos programa, bueno, facemos cando podemos, pero a mí me gustaría que viñesedes, non sei se todos os días, porque falar de saúde hai que falar pois moito, e sobre todo o lema do programa que é fomentar esa cultura da prevención, que neste caso precisamente hoxe falamos, igual que no último programa, dun cribado, falamos dun cribado de cervix, e agora falamos dun que, bueno, pois a miña idade e as miñas circunstancias eu xa pasei pola proba, que é o cribado, non sei como decides, de colon, colorectal, aí xa me perdo. Sirve un pouco colorectal. O cribado de colon, non? Sí, cribado de colon rectal, lo importante es hacerlo. E por que temos tanto medo? Porque eu, xa vos digo, como usuario, eu tardei en facelo a primeira vez que me chegou unha carta convidándome a facelo, pero teño moitas amizades nas miñas circunstancias que din, non vai a ser. Estamos no de sempre, non? Sí, o que decimos sempre, que temos medo a que as cousas den positivo e que teñamos que facer cousas que non pensábamos que teñamos que facer, non? Ademais, o cribado fala de detectar sangre nas heces, sangre oculta en heces, e iso xa nos preocupa moitísimo máis. Cando falamos de sangre parece que é todo moito máis preocupante, non? Precisamente todo o contrario, que xa falamos no programa anterior, o que pretendemos é que isto cambia a vida o menos posible da xente. Precisamente por eso son os cribados. Cámbiache moito a vida se tens que levar unha bolsa na barriga pegada. Eso sí que che cambia a vida. Pero detectalo a tempo é o xeito de que non cheguemos a ter que facer esa cirurxía. Temos que ter en conta a incidencia deste cancro na poboación. E dicía eu que o medo que hai, polo menos do que eu vexo no meu redor a facer estas probas, hai unha incidencia alta deste tipo de doenzas entre a poboación. Neste caso, pois entendo que sobre todo, non sei se o obxectivo ou a poboación, non sei como de chamades vos, obxectivo, non, destas campañas, supoño que son os homes dunha determinada idade, claro. Sí, a idea desto é pois a prevalencia da enfermedade, porque temos claro que o risco desta enfermedade aumenta a partir dos 50 anos. O programa vai destinado a persoas entre 50 e 69 anos e consiste na realización do test para detectar a sangre oculta. En 60 de cada 1000 probas detectase sangre. Habería que facer unha colonoscopia para coñecer a orixe do sangrado, que non sempre é un tumor. Como sempre decimos, que detecten algo non significa que vayamos a desenvolver un cancro, xa automáticamente poden ser outras evolucións totalmente diferentes, non? Sí, el simple hecho, por ejemplo, de tener hemorroides, que creo que es una cosa muy frecuente en la población, puede alterar esta prueba. Igual que vos preguntaba cando falamos hai un tempo no programa anterior do cribado de cervix, a que como accedemos? A mí, por exemplo, non o digo, como usuario me chegou unha carta. Normalmente é así? Sí, se tes a idade que comprende este cribado, chegará unha carta que xa traerá dentro o que é a proba en sí, tamén as instruccións de como debe facerse. Virache con unha frecuencia bianual cada 2 anos, e despois tamén depende moito dos resultados, sempre hai casos excepcionais, están a seguimento por digestivo, que se irán fora do cribado e terán outra frecuencia. Pero normalmente cando facemos o cribado, dependendo do resultado, despois xa nos dan as instruccións, non? Porque igual que cando nos convidan a participar, despois se hai que seguir, para ben ou para mal, xa o servizo de saúde xa nos di, bueno, pois agora tes que facer unhas probas, ou tes que facer isto, ou tes que facer outro. Sí, en caso negativo, chegache un SMS.
En caso positivo, chegache unha carta onde te citará con enfermería, con médico, explicaránche o procedimento a seguir, que vai ser unha colonoscopia. Como ben dixo Tino, non quer dicir que vayas ter un cancro de colon. Simplemente queremos tamén destacar eso, dar tranquilidade. Sí, sobre todo que muchas veces tampoco se quiere iniciar este proceso porque lo que tenemos en mente es colonoscopia, que es una prueba que asusta y que no gusta, ¿no? De buenas a primeras, pero el cribado, que es de lo que estamos hablando ahora y un poco la forma de, ¿no? de acceder a este posible diagnóstico, no tiene nada que ver con una colonoscopia, es una muestra, un raspado de las heces. También un poco explicar eso y tranquilizar a la población, que el cribado en sí es muy sencillito, una muestra de heces. Pero hai que convencer moito a xente ás veces, eso lo falamos moito, e este programa tiña ese espírito, non? É dicir, convencer a que teñamos a rutina, o hábito de nós mesmos responsabilizarnos desto. Cando hai que fazer unha prova, me vai tocar pronto cribado, porque xa me o fixeron unha vez, estar disposto e participar. E é o que imagino que temos que facer. Como podemos previr, igual que vos preguntaba no último programa, hai xeitos de previr estas doenzas, o tema de alimentación, o tema de hábitos saudables, a hora de que independentemente que o mellor pois, nos cuidemos moito, ás veces que podes desenvolver unha enfermedade cuidándote, pero se nos cuidamos creo que temos máis posibilidades, non? Sí, bueno, esta enfermedad está relacionada con diferentes factores de riesgo, entre los cuales está la alimentación, como decías. Se relaciona con aquellos alimentos que contienen más grasas o que están más condimentados, por ejemplo, con pimentón, como puede ser el caso de los embutidos. Luego también hay que tener en cuenta que dependiendo de nuestros antecedentes personales y familiares, la frecuencia con la que vamos a tener que hacer pruebas va a ir por otra vía que no es la del cribado, pero bueno, sí que va a cambiar esa frecuencia. Dixades moito que os vos hábitos de saúde, o tema de alimentación, imagino non beber, non fumar, todas esas cosas que son facer exercicio, non? Sí, yo creo que aquí hay cuatro frases que las podríamos repetir cada programa. Casi todas as doenzas, alimentación, ¿no? Saludable, más consumo de fruta y verdura, menos de grasa animal, hacer ejercicio, evitar obesidad, no tomar alcohol y evitar el tabaco. No sé si nos suena un poco a todos. A vida máis saudable, máis aburrida, pero máis saudable. Esto lo podríamos meter en cada programa. Probablemente es lo que más repitamos en la consulta cada día. Cada día repetimos estas mismas, o que acaba de decir Lenda, repetímoslo todos los días moitas veces na consulta. Sí. Lo decimos ahora un poco así, ¿no? De coña, de tantas veces que lo repetimos, pero es lo más importante, ¿vale? No solo para este programa que vamos a hacer hoy, estoy segura que para la mayoría de los que hagamos podríamos acabar con esta conclusión. Bueno, a mí me queda a cousa de que entón al chegar determinada momento da vida nos vai chegar esa cartiña que non debemos deixar sin resposta, non? Sí, exacto. Sempre que nos chegue nos invitamos a participar no programa. Invitarse sin medo, porque ti fala, e como ben decía Glenda, na gran maioría dos casos vai dar negativo. E se dá positivo non quer decir que teñas un cancro de colon. Recalcar eso, non facelo sin medo. Y luego también, si no te llega es el mensaje para hacerte el cribado, bueno, contacta con tu centro de salud, ¿vale? Porque seguramente pues igual está desactualizada tu ficha sanitaria o lo que sea para poder hacerte la prueba, ¿vale? O tema dos datos que tamén o mencionabades en outro programa é importante, é dicir, que teñamos todo actualizado, que no centro de saúde teñan, si cambiamos o correo, por exemplo, últimamente, que teñan todos os datos, ou de número de teléfono, me ven á cabeza, non? Número de teléfono y dirección, esto no estaba en el programa, pero ya vamos a meter la cuña por si acaso, que siempre viene bien. Actualizar, por favor, número de teléfono y la dirección.
E iso levamos ben ou se atopades no traballo diario que a xente tenga cousas así moi desactualizadas? No, bueno, a ver, esto quiero decir, nadie hace las cosas por mal, es totalmente un desconocimiento, no nos acordamos hemos cambiado una dirección, un número de teléfono, pues lo cambiamos en las cosas que se nos ocurre, una factura, etcétera, y uno pues de buenas a primeras no se acuerda de su centro de salud, obviamente. Pero bueno, si por el camino surge y nos acordamos, tener siempre actualizado dirección y teléfono ayuda mucho en cualquier programa del centro de salud, por supuesto. Ben, pois, cuidando da nosa saúde, que temos, neste caso son 4, pero son moitos máis os compañeros e compañeras que teñen Glenda, Isabel, Tino e Martín, que veñen, pois, o galla que veñan moito máis, que veñan todos os días case, xa sei que non poden vir todos os días aquí a Radio Culleredo a montar e poñer en marcha esta cea da saúde, pero telos aquí como que me fai sentir mellor. A min, polo menos, porque nos dan información da saúde, que é o que máis nos importa. Gracias aos 4, ata que volvades. Moitas gracias a vos.